¡Ningún paso atrás! ¡Cola! ¡Cola! ¡Gol Nacional! ¡Polisario vencerá! ¡Polisario vencerá! Permitidme, compañeras y compañeros, que inicie o sea mi intervención denunciando a brutal opresión que el reino de Marrocos exerce sobre el pueblo saharaui. Desde aquí exigimos al gobierno marroquí o fin de agresión e a su retirada inmediata de los territorios ocupados. O tiempo que reclamamos al gobierno español que cese na su complicidad con Marrocos. ¡Alice! ¡Crenel! ¡Que capital! ¡Alice! ¡Crenel! ¡Que capital! O sí, cuando se están a padecer xa los primeros efectos de la reforma laboral que masivamente receitamos, que receitamos aquí, en esta comarca, sobre todo pasado 29 de septiembre, con despedimentos y además de arbitrarios casi gratuitos, el gobierno español no solo no retira, como reclamamos, sino que mantén firmes las amenazas de más contrarreformas, numeradamente no eido das pensiones para precarizarlas ainda mucho más. O la negociación colectiva para dinamitar definitivamente ese marco de conquista, de mejoras de la clase trabajadora. ¡Contra el gobierno! ¡Contra el capital! ¡Fuera! ¡Fuera! ¡Fuera será! ¡Contra el gobierno! ¡Contra el capital! ¡Fuera! Como sabedes, a política sanitaria da actual Xunta de Galiza está a deteriorar e facer inviable económicamente o sistema sanitario público galego como paso previo á súa privatización. Co argumento de que a crise económica obriga a reducir gastos e buscar apoio no sector privado, a Consellería de Sanidade tomou dúas importantes decisións que supoñen un punto de inflexión para o futuro da sanidade pública. A primeira, reducir os orzamentos que se dedican á sanidade pública e a segunda, dar entrada ao capital privado na financiación e na xestión da sanidade pública. Esta movilización social xa comezou, segue hoxe aquí e continuará o domingo 21 ás 12 na Alameda de Santiago de Compostela, convocados pola plataforma SOS Sanidade Pública, na que a CIGA forma parte importante. Non imos a consentir que ninguén pretenda salvar as contas de beneficios do empresariado condenando a milleiros de traballadoras e traballadores ao desemprego ou a condicións de miseria. A situación está a demostrar que, como vimos defendendo dende os inicios da crise, a solución só pode pasar por un cambio de modelo socioeconómico. Ninguén pode creer xa que as mesmas recetas, que os mesmos métodos que desencadenaron a crise que vayan a resolver, alo menos non a favor dos traballadores e traballadoras, non a favor da maioría. Nunca antes, nos últimos tempos, tivera tanta vixencia a loita de clases que algúns insenuamente dan por superada, pois estamos a asistir ao maior ataque contra a maioría social que representamos as clases traballadoras. Debemos continuar, compañeiros e compañeiras, dando resposta firme a través de movilizacións a estas políticas antiobreiras e antisociais, deixando claro que fronte a posicións entreguistas das centrais sindicais de ámbito estatal, a CIGA permanecerá firme na súa posición a estas medidas. Non seremos cómplices de ninguén
de ningún pacto que empeore as condicións materiais de vida e de traballo da clase traballadora. O sindicalismo nacionalista e de clase que representamos ficará firme no espazo no que a clase traballadora nos facemos máis fortes, na rúa. E por iso, reitérose aquí que a CIGA está disposta a levar adiante todas as accións necesarias, mismo unha ou varias folgas serais máis. Viva a clase traballadora! Viva! Viva Galiza Ceibe Popular! Viva! Viva a CIGA!